Mil flores alrededor, nun lugar que está preto de aquí. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A excursión real. ¡Rápido! ¡Guápalas! ¡Cháscalas! ¡Easy! ¡Niñas! Ola, Flip, ven axiña, por fin comezou. Ah, de que estás falando? Os chopos, Flip, comezaron a espallar a semente. É fantástico, xa verás. Moi ben, só teño que acabar os meus exercicios de gimnasia. Para estar en forma. Gimnasia. Pero, Flip, os chopos só soltan a semente unha vez ao ano. Por que non vas chamar a Willy? Seguro que lle gustará ir contigo. Ai, guapas. Deixar isto aquí. Veña, veña, corre. Ui, axiña. Ai, Onde poñemos o pole de espiño, maxestade? Pois... vanlle trae a infusión de xelea real. A nova mestura de néctar, maxestade, que lle parece? A xuntanza coas obreiras. Cantos celos para a gardería nova? O plan para a colleita de néctar. A inauguración dos almacéns de mel. Que medido néctar? Control de existencias, control de materiais, comprobar os ovos... Willy! Ola, maxestade. Maxestade, achéguese a ver isto. A extensión da colmea... Perfecto, iso está todo moi ben. Non tardo nada en volver. Pero, maxestade, maxestade, onde vai? Necesito tomar o aire fresco. Volvo de seguidiña. Vais a ir? É impensable, maxestade. Iso é moi perigoso. Sen vostede a colmea... Moi ben, facede o que teñades que facer. Como sempre. Oh, maxestade. Vaya, que honra para min. Que, vai vir comigo? Pois non che sei. Isto é tan bonito. Xa verá, vaille gustar. Bonito. Pero podo saber de que estás falando, Maya? Os chopos están soltando a semente. Vai ser tan bonito como unha nevarada en primavera. De veras? Pero xa debería volver. Teño moito traballo, sabes? Como unha nevarada, dis. Oh, sí. Por favor, só será un momento. Moi ben, pero só un momento. Responderá axiña a miña pregunta. Pois, de feito, retirouse para poñer máis ovos En serio, non estamos en época de poñer. É verdade. E ademais as limpadoras están limpando os seus cuartos. Non pode poñer ovos. Se non está nos seus cuartos, onde está? Vale, pois eu... Ola! Algún de vos viu a raíña? Por aquí non pasou nada. Daquela, a raíña desapareceu. Acougade! Volverá de contado. Por favor, tranquilizádevos. Non vai pasar nada. ¡Yuhu!
traxen unha bola nova. Ola, ven. Veña comigo, maxestade, voullo presentar. Alteza Real, a bella raíña, permítame presentarlle o meu amigo Ben, o que mellor sabe levar as bolas a rolos do mundo. É un placer coñecerte, Ben. Maxestade, mire, é un acróbata. Bravo, Ben. Oh, que pericia. Quero intentar vostede, maxestade. Non. Iso recórdame que xa teño que marchar. Oh, Beatriz, venlle a amosar á raíña o ben que bailas. Bravo! Non sabía que na pradería había unha reserva tan grande de talento. A bella raíña, que fai aquí, Maia? Oh, estáse divertindo. A raíña divertíndose. É unha sorpresa, sen a súa soberana, as abellas poden... Desapareceu a raíña. Ai, que vai ser de nós? Vos, parade! Escoitade! Parade! Escoitádeme! Oh, Willy! Que pasa, señorita Cassandra? Acaso imos ter aquí un congreso de parvos? A raíña, Willy, foise da colmea. Vaina buscar. Encontra e tráeme aquí. Como sei onde mirar? Tráema de contado. Non sei canto tempo podo evitar o pánico na colmea. Habíache tempo que non me divertía tanto. A colmea. Teño que marchar. Pero, maxestade, e as sementes dos chopos? Pois, noutro momento. Por favor. Está ben, pero rápido. Oh, mira, é maravilloso. Que beleza, que paz. É unha sorte vivir aquí. Momentos como este deberían durar eternamente. Maia, viche la raíña? Shh, cala, Willy, a raíña está aquí, está dormindo. Mándame a señorita Cassandra. Ten que volver de contado. Hai un problema gordo na colmea. Oh, vaya, non podedes estar sen ela 5 minutos. Cal é ese problema? Non o sei, eu estaba dormindo. Vamos, intentaremos solucionalo nós. Alto! Agardade! Que non saia ninguén. Alto aí! Por favor, acougade! Por favor, a raíña chegará de seguida. Ei ti! E ti! Maia! E Willy! Oh, a raíña non ven con vos. Pois non, está descansando na pradería. Na pradería? Pero ten que volver de contado. As abellas están a piques de marchar da colmea. Oh, non! Por favor, acougade! Maxestade! Maxestade! Axiña! Willy, a raíña xa non está aquí. Axuda! Non! Non se preocupe, maxestade. Ímola sacar daqui. Ai, tes que apurar. Tecla estará a piques de chegar. Ai, velaía, ven. Non se mova ou enredarase máis. Vou na sacar.
Parece que alguén vai ter hoxe unha boa cea. Maia, por favor. Estou chegando, amiguiños. Non vos movades. Axúdame, Willy. Non! Axiña, a colmea. Ai, a próxima vez non vos deixo escapar. Eu quero sair de casa! Eu quero marchar! Escoitádeme todos. Que pasa? A que ven este rebumbio? Erguédevos, por favor. Recollerémolo todo e volveremos ao traballo. Con calma. Grazas polo día doxe e as aventuras. Así é todo, debo admitir que me alegro de estar na colmea. Desculpe, Maxestade. Todo iso foi culpa miña. Oh, en absoluto, en absoluto. A decisión foi miña. Ademais, grazas a ti, puiden gozar dun descanso moi bo. Veña con nós, señorita Cassandra. Mire que fermoso está todo. É esencial poder gozar dun chisco de relaxación de cando en cando.